2 horas de práctica, que ao final foron 3, pero bueno. Entón, bueno, hai moitas cousas que este é un cursiño de poda en general aplicado a todas as especies frutícolas. Entón, como co que estamos coas de oso, pois intentaremos centrarnos máis nas de oso, aínda que moitas cousas son comuns, pero outras son diferentes. En principio tiña tres xornadas, unha dedicada a coñecer a árbore froiteira, na que víamos como que era unha árbore froita de pibida ou froita de oso, como evolucionan as xemas e os ramos nunha froiteira, como van evolucionando ao largo dos anos, non? Outra xornada dedicada aos tipos de poda e os criterios básicos de poda, que iso é algo fundamental, porque unha vez que temos asimilado, temos un esquema, digamos, mental do que debe ser a poda de unha froiteira, digamos, con eses principios básicos temos que ser capaces de podar calquera froiteira. Ao mellor non seguindo un sistema preestablecido, un sistema de formación, pero intuitivamente, conocendo, respetando eses principios, podemos saber se un podador é bon podador ou mal podador, non? Bueno, víamos algo de ferramentas de poda, máis que nada nombralas. Bueno, despois unha cousa importante tamén son as técnicas de realización de cortes, porque a xente, en principio, corta por o primeiro sitio a onde lle vai a tixeira. Eso para a sanidade da planta é importante, cortar por o sitio adecuado. E despois as podas de formación das froiteiras, non? E despois víamos o que son propiamente as podas de formación, que é quizá o que máis nos vai interesar hoxe, porque trátase de darnos unhas nocións do que tedes que facer con eses plantóns que se foron inxertando ao longo destes anos. Bueno, e despois tamén as podas de frutificación tamén son interesantes, e as podas en verde, que é algo que tampouco se suele facer e que é moi importante, non? Bueno, entonces, sin máis, vamos ver un pouquiño primeiro os dous primeiros temas e despois centrarnos algo máis no de abaixo, que é o que máis nos interesa para hoxe, non? Entonces, todos sabedes o que é un árbol frutal, non? Un árbol frutal, como podedes ver aí no dibuxiño, dai puño esa arriba, temos, está constituída por dous individuos. Primeiro, un individuo que é o que proporciona o sistema radicular á planta, a raíz, que é o que lle chamamos patrón. Todos sabedes o que é, os que xertastes algún. Despois está outro individuo que é o que se chama a variedade, que é o que nos vai dar a froita. Entonces, entre eses dous individuos hai unha interrelación moi estreita, non? Entonces, dependendo de como seña esa relación, pois, digamos que ese matrimonio vai funcionar que plantemos calquera frutal, saber con que estamos traballando, conocer o patrón que temos e como vai funcionar ese patrón e conocer a variedade que temos. Entón, a poda non só é cortar, a poda está tamén en función das características que teña o patrón e a variedade. Non se pode podar igual pois un maceiro inxertado nun patrón M9, que é enano, que un maceiro podado nun patrón bravo ou franco, que se chama, que é moi vigoroso. O sea, non podemos pretender aplicar a mesma poda a un que outro, porque o que vale para un, ao mellor no outro non nos vale, non? Bueno, decíamos que un frutal teóricamente está formado por un inxerto, por unha variedade e un patrón. Hai unha cousa importante,
que nos vai dar información sobre o frutal. Vamos a saber o que se chama a compatibilidade que existe entre a variedade e o patrón. Esta compatibilidade suele ser boa entre plantas da mesma especie. Por exemplo, xertamos un mazaeiro sobre outro mazaeiro, sea bravo ou sea manso, nunca vamos ter problema normalmente. Sin embargo, aínda así, hai veces que vemos que hai unións millores que outras. Por exemplo, todos teredes visto que moitas variedades inxertadas sobre o patrón M9, o enano, pois fan un nudo moi pronunciado no punto de inxerto. Eso, en principio, sempre que haxa boa continuidade entre a madeira do patrón e do inxerto, non é problema. O problema é cando o inxerto só está unido pola casca, digamos. Ás veces hai unións que se ven claramente. Por exemplo, pasa moito nos castiñeiros, cando inxertas castiñeiro do país sobre castiñeiro híbrido, pasa moito isto, dependendo dos clostros que traballemos. Pasa moito isto e incluso por aquí se ve unha raya de discontinuidade e só está preso ao mellor o inxerto pola corteza. Eso chega un momento que un ano de moita carga ou cando... A historia é polo que, máis ou menos por unhas contas que fixen así a boa pluma, eu creo que hai sobre unhas 100 plantas que arrancar. Entón non sei exactamente cantos estamos aquí, pero bueno, contado cos que estamos aquí, en levar 4, 5, 6 plantas, levado o máis variado posible, para ver como van indo, e plantadias. É fazer como diga aquí o maestro, como cando lle dixo o madrileño dos pinos. Entonces, a ver, a idea é que nós vamos tomar nota de que variedades e de que plantas levades cada un de vós, e logo vamos intentar facerlle seguimento. Xa sei que o ano pasado dixen o mismo, e non fun a ningún sitio, ni sei máis dela. Pero, cuidado, que este ano... Este ano vai máis en serio. Este ano hai revisión. Por iso deixa chapar para larga. Entonces a historia é, nós tomamos nota das variedades... O máis carallo é que as cerdeiras agora non se poden poñer en sitio onde as vexan os galafates. Porque non deixan poñerlle redes. Ya a historia é... Pois sin as redes nas provas. Agora hai que poñerle na cociña. Deixan tapadas con redes que dicen que non ten onde comer o marro. Entón a idea é que vamos ir vendo como van evolucionando cada unha das variedades nos distintos sitios, pois bueno, para co tempo, pois van ver que vai mellor en cada sitio, que o patrón vai mellor en cada sitio, e estas cousas, non? Entón, bueno, agora o problema é que hai que traballar, hai que... Que son blanca, tú non queres que che como as raras para papar igual. A mí, romper. Xa dá corta yo. Vai máis fora. Vai atrás. Vai máis atrás. Máis ainda. Mais só. Aquí é máis pena. Vai máis aquí. Vai para atrás. Eu teño algunhas sitios onde hai... Haberá medio metro de terra. A cerdeira, pois mira, se con terreno así... Non xa o teu. Non xa o teu. Estamos traballando, que sempre nos sacas por aí mirando. Aí está, tocando o carallo. Van por líneas, a raza. Tú escolles por aí. Eso non. As que están en o lazo rojo non. Dale eso, dale eso. Ainda non. Aí, por aí. Adiós. Aí, vamos aí.
Ven aquí, María, ven aquí. Ameixa de abres. Queres unha ameixa de abres? Que quer máis? Se sobra. Tú? Non é outro. Este, que é máis grande. Pero que é de abres? Sí. Ah, o calqueiro, se queres mellor este. Ah, é. Leva lá así xa. Quen quería máis? Tú cantas querías un? A ver. Dale ali un polo. Se é do resistente, debe de... Non, as de abres están aquí, oiche. Hai algún que seca tamén, pero bueno. Vale, che. Levo nos poñemos a medrar. Arranca xa isto tamén. Ei, mas tú cantas querías? Confirmación.